este goberno e que xunto coa Agencia Tributaria Española son as pezas necesarias para se que estea a producir este espolio sen precedentes en Europa para cebar a banca especulativa, amantes entregados nos brazos da troika europea e as políticas neoliberais que nos afogan e nos arruinan. Este é un plan de espolio das nosas pensións e que nós sabemos que non é casual. Este é un plan moi ben ideado polo ministro de Facenda Española do PP, Cristóbal Montoro, co obxectivo non é hora de arriarmos as bandeiras das nosas xustas reivindicacións, senón polo contrario, son de aserguer con maior firmeza que nunca. Os entregamos máis de 25.000 sinaturas das nosas xustas reivindicacións. As plataformas comarcais de emigrantes retornados, organizadas na Coordinadora Nacional Galega de Emigrantes Retornados, exiximos a reforma da lei e o resto, as multas, os xuros e o de defraudadores caerían polo seu propio peso. Nós seguimos afirmando que só así se conseguiría a igualdade para todos e todas e faríase justiza. Nós seguiremos loitando con firmeza e determinación. Estamos convencidos que co apoio incondicional de todos e de todas e da sociedade galega en xeral imos conseguir os nosos objetivos.